Ola, son Fina Casal de Rei. Por este libro comecei eu a descubrir a Ricardo Carballo Calero. É un libro de conversas de Carmen Blanco. Ata aquel momento, si sabía que era un home importante que fixera a historia da literatura galega contemporánea, pero parecíame que era un home excesivamente inaccesible, que mesmo non sabía rir. E para empezar, aquí aparece unha fotografía que acredita que estaba trabucada. Neste libro fala da súa infancia, de como encarou cada unha das súas obras, de como cando estaba no cárcere por galeguista e por republicano, ao final da guerra, no 39, cando prenden e o levan para Xaén, non pode ver a filla durante 5 anos. Bueno, fala de que ali escribe eses 100 sonetos con diferentes evas, con diferentes mulleres, 100 sonetos co tema feminino. Este libro levoume ao Lar de Clara, que é unha sorte de relato feito de pequenos retallos que me fixeron achegarme máis á súa sensibilidade, á sensibilidade dun home que tivo que madurar moi rápido ao morrer lle a nai cando tiña moi pouquiños anos. Logo morrelle tamén a tía que exerceu de nai. Todas esas cousas influíron en que fose un neno triste que perdeu a infancia. De feito, cando publicou Vieiros, na editorial Nós, tiña tan só 21 anos. Xa daquela escribiu isto que paso a lerlles. Son un anaquiño. En que recanto do tempo está soterrado o cadáver da miña infancia? Da choiva rexurdideira da lembranza, defende un teito de teas de araña, a tea de araña do esquecimento, a tea de araña da lonxanía, a tea de araña do sofrimento, triple teito impermeable rexo. Eu, neno, matei a miña infancia co coitelo da miña gravidade. No reloxo adiantado da miña vida, a agulla da miña vontade, asinala a hora da colleita, cando aínda non era a hora da sementeira. Asinaba a hora do roibo amor, cando era a hora do branco xogar. E ateigado cedo da ciencia da dor, o meu roiseñol púxose a cantar, aínda antes de aprender a voar.